Unha, dúas e ata tres citas coas urnas. Vayan quedando con estas datas porque van marcar a información nos vindeiros meses. O 28 de abril, eleccións xerais, e o 26 de maio, municipais europeas. O ambiente preelectoral xa se nota e non é para menos. De aquí a finais de maio pódese desatar unha auténtica treboada política. Todo está en xogo, non hai nada escrito e isto non fixo nada máis que comezar. Que tal? Moi boas noites, benvidos a Contrastes, a Canal Rías Baixas. Hoxe este programa arranca unha nova etapa e damos a benvida a todos vostedes. Este ano temos a vista posta no 26 de maio, que é o día no que se van celebrar as eleccións municipais. O programa de hoxe dedicará boa parte do seu tempo a falar deses comicios e tamén do que pode pasar a partir desa data. Para iso teremos dentro duns minutos a un grupo de analistas que nos van facer unha radiografía do que pode pasar esa data e tamén un balance de como foi o mandato que agora remata nos concellos. Agora quero aproveitar para contarlles algunhas das novidades que trae esta nova tempada do Contrastes. O primeiro, o seu presentador, son Dani García, e para min un placer poder estar con todos vostedes a partir de agora tamén nas noites dos mércores. Outra das novidades é que o novo formato do Contrastes inclúe tamén entrevistas con personaxes que marcan a actualidade na nosa contorna, nas Rías Baixas. Un exemplo, o alcalde de Ribadumia. E por que o alcalde de Ribadumia está hoxe neste primeiro Contrastes do 2019, porque este programa, gravase dende hoxe, volve ao auditorio municipal desta localidade. Así que, sen máis, ímolo saudar xa o señor David Castro Mougán, alcalde de Ribadumia. Moi boas noites. Hola, moi boas noites. E benvido a Contrastes. A primeira pregunta é sobre as eleccións municipais dese 26 de maio. Teremos tempo ao longo desta entrevista para falar desa cita coas urnas, pero agora, para ir abrindo boca, quero lle preguntar se lle custou chegar ata aquí, se estes 4 anos de mandato lle resultaron complicados, se foi difícil. Bueno, a verdade é que chegar aquí, bueno, pues, evidentemente, pues, non é fácil, pero sí estamos moi contentos que os veciños deste concello nos deran a oportunidade de dar un cambio no concello de Ribadumia. Creo que este equipo de goberno foi capaz de dar un cambio en Ribadumia, polo tanto, pues, evidente, estamos moi contentos e moi agradecidos. Evidentemente, tamén queremos dicir que Ribadumia sigue necesitando cambios e, polo tanto, bueno, pues, vamos a pensar e vamos a dar todo por, bueno, traballar a diario para que os veciños confíen en nós de cara ao 26 de maio. Despois teremos tempo de afondar moito máis no tema electoral en esa cita coas urnas do vindeiro 26 de maio. Agora, quero lle preguntar por varios temas de actualidade ou que marcaron a actualidade nos últimos meses neste concello en Ribadumia. O primeiro, a polémica Pousada. Parece que agora, por fin, a súa legalización, poderíamos dicir, xa case a tocamos coas mans, non? Pois a verdade é que sí, a verdade é que a legalización, pois evidentemente, a estamos tocando coas mans. De feito, xa é unha realidade, e, polo tanto, bueno, pois a verdade é que estamos moi contentos porque aquí se fixo unha inversión de 3 millóns, empezou unha inversión de 3 millóns de euros e rematou en case 6 millóns de euros, e polo tanto, evidentemente, despois toda a problemática que había en torno á Pousada, de todo o mal que se fixo e se levou a cabo pois o tema da Pousada, pois evidentemente nós estamos moi contentos en 4 anos poder resolvelo. Eu tamén quero aproveitar para dicir que, aparte nestes últimos días, nos medios de comunicación, digamos que o Partido Popular e o seu candidato tamén, do Partido Popular, aproveitaron para criticar a xestión do Concello de Ribadumia en materia da Pousada, e nós o que lle temos que dicir ao novo candidato é que se acerque polo Concello de Ribadumia, que pida información sobre a Pousada, de todos os trámites que se levaron a cabo, porque hai que dicir ao candidato do Partido Popular e tamén ao Partido Popular de aquí de Ribadumia que as obras da Pousada se remataron en outubro-novembro do 2012 con certificación final de obra, e o exterior da Pousada pois tamén se rematou en outubro-novembro do 2013. Polo tanto, dende o 2013 e dende o 2012 ata o día 15 de xuño, que, bueno, pois entramos nós a gobernar este concello, pois evidentemente tuveron tempo máis que suficiente para poder dar licencia, se non o fixeron por algo, polo tanto, que agora estén criticando esa solución que nós viñemos traballando durante estes 4 anos, pois a verdade é que é moi preocupante. Nós temos que dicir aos veciños de Ribadumia
que é moi importante este dato que acabo de dar, que dende 2012, outubro-novembro de 2012, as obras que se remataron con certificación final de obra que estuveron facendo Salomé Peña e Rafael Louzán, anterior Diputación, por non dar licencia na pousada de Ribadumia. Polo tanto, eu creo que eso é unha realidade, eso é evidente, e nós lle temos que facer ver eso aos veciños. Polo tanto, bueno, eu creo que eses datos son moi importantes. Dende logo costa entender a situación da pousada. Como é posible que unha administración pública daquela Deputación gobernada por Louzán erguese un edificio fora da lei? Como é posible iso? Bueno, pois esas cousas non son normales que pasen, pero evidentemente aquí en Ribadumia pasou e polo tanto, bueno, pois o que había era que darlle unha solución. Iso evidentemente a todas as persoas, nós estamos en contacto con varios abogados precisamente para solucionar este tema e tamén con varios expertos e técnicos para poder ter a súa opinión en canto á pousada e evidentemente, pois con cada un que falábamos botaban as mans á cabeza de tan mal como se fixeron as cousas en Ribadumia, pero é certo que nós lle tiñamos que dar unha solución e o traballo destes 4 anos, pois a verdade é que foi moi importante para poder levar a cabo esta, bueno, a licencia e aparte tamén a inversión que se vai a facer agora en torno á pousada precisamente para culminar, digamos, esa licencia que se dou aquí en Ribadumia, que, bueno, pois estamos falando de en torno a 250.000 euros na calle número 1 e na calle número 4 da pousada de Ribadumia e na urbanización de Santa Eulalia. Por lo tanto, bueno, eu creo que esos aspectos, despois de todos estos 4 anos, pois son moi importantes. Sei que a parte dos terreos nos que se construiu esa pousada eran propiedade da Igrexa, o PP chegou a asegurar que non, que iso non era certo. Bueno, nos próximos días, nos próximos meses, os veciños van a ver como ese terreno se lle vai a devolver precisamente á Iglesia, senón evidentemente non podíamos dar licencia e aparte como se vai a urbanizar a calle número 4 que vai por detrás, digamos, da pousada. Por lo tanto, esos son realidades que se van a levar a cabo. Dicir que non estaba ocupando terrenos da Iglesia, pois é unha aberración, evidentemente, bueno, pois que a anterior corporación, que a anterior Diputación, pois que persistan en esas mentiras, pois eu creo que os veciños teñen que tomar nota, porque calquera veciño pode acercarse ao Concello de Ribadumia e ver perfectamente o expediente. É un novo candidato do Partido Popular, evidentemente, eu creo que ten que reflexionar e ten que vir polo Concello e precisamente ver todos estes expedientes, porque evidentemente o Concello de Ribadumia, este equipo de goberno non engana. Este equipo de goberno traballa a diario para buscar solucións. E, polo tanto, o novo candidato do Partido Popular, eu creo, invitámolo precisamente a que veña polo Concello a que se documente e despois que teña unha opinión e non que teña unha opinión precisamente de que non nomeou para ser candidato do Partido Popular. Por certo que o PP acusa tanto o Concello como a actual Deputación, a Deputación de Carmela Silva, de ter a pousada pechada sen motivo e que agora, que cando se lle socorreu, pois agora sí que toma medidas. Bueno, eu creo que no que respeta a Diputación, evidentemente, pois será a súa presidenta Carmela Silva quen ten que dar a súa opinión. En canto ao Concello de Ribadumia, evidentemente, nós estamos moi disconformes e descontentos con estas mentiras que nos están tratando de dicir aos veciños. O equipo de goberno, por suposto que non nos engañan, porque nós estamos a diario, sabemos perfectamente como se fixo toda esta xestión, pero sí é certo que aos veciños lle temos que demostrar como se fixo, como se levou a cabo esas obras e como se dou licencia por esas obras. Por lo tanto, ese aspecto que cando foi a presentación do candidato do Partido Popular que dicía que iba a poñer en marcha a pousada, evidentemente xa está posta en marcha, eles evidentemente a fixeron, pero nós a puxemos en marcha e nós lle demos unha solución. En todo caso, ese dato que demos ao principio, que dei ao principio, é moi importante. Dende o 2012 e dende o 2013 que estuvo facendo Salomé Peña e Rafael Louzán para non solicitar a licencia e para non dar licencia. Bueno, pois pendentes desas novedades que nos poidan chegar dese proceso de legalización da pousada, falamos, se lle parece agora, dun asunto un pouco máis agradable, a Festa do Pan, que dende o Concello estades a traballar para que sexa declarada de interese turístico galego. O Concello xa fixo esa solicitude, non sei se dende a Xunta xa responderon ou se hai algunha novidade neste aspecto. Bueno, o Concello de Ribadumia, evidentemente, este equipo de goberno, en torno á Festa do Pan, pois evidentemente, nós o que queremos é
potenciar a nosa gastronomía, potenciar precisamente a ruta da Pedra da Auga, potenciar a variante espiritual que cada día veñen máis veciños, e iso ten moito que ver coa Festa do Pan. E polo tanto, como ten moito que ver coa Festa do Pan e queremos que teña trascendencia e queremos que se coñeza non solamente na provincia de Pontevedra, senón en Galicia, en España e a nivel internacional, porque hai moitos peregrinos que pasan por aquí por Ribadumia, pois evidentemente nos vemos na obriga de dar un impulso importante para que a Festa do Pan cada día sexa máis recoñecida. Evidentemente nos percibimos que nestes 2 últimos anos evidentemente hubo unha importante avance, hubo unha importante xestión e bueno, pois os resultados de feito están aí porque cada día acuden máis veciños a Ribadumia á Festa do Pan. E evidentemente un deses pasos pois era precisamente que estuvese declarada de interese turístico de Galicia e por aí estamos, porque de alguna maneira desa forma pois tamén estamos tratando de que os recursos que nos tiñamos os nosos antepasados pois tamén poñelos encima da mesa e a parte na actualidade pois é un produto turístico que bueno, pois que estamos a vender digamos cando acompañamos a mancomunidade por outros puntos fora da provincia. Falamos de viño, falamos de Pandio, podemos falar agora de viño porque Medio Rural xa puxo en marcha o proceso para o rexistro da folla redonda, do tinto de Barrantes, un proxecto no que o goberno local leva tempo traballando. Pregúntolle, foi difícil ter chegado ata aquí, ata este punto no que por fin Medio Rural inicia estes trámites? Bueno, eu creo que neste aspecto da folla redonda, do viño tinto de Barrantes, como coñecemos todos, pois eu creo que hai que ter ilusión e sobre todo as ideas claras. Este equipo de goberno tiña as ideas claras en materia da festa do viño tinto do Salnés, en materia da folla redonda, e polo tanto nos entendíamos que o primeiro paso que había que dar era precisamente inscribir esta variedade que non estaba inscrita. Hai que dicir que durante os 46-47 anos que se celebrou a festa do viño tinto e todos os gobernos que estuveron en Ribadumia gobernando non deron un paso nin moveron un dedo para poder regularizar esta variedade que é moi importante tanto para a gastronomía, tan importante para o turismo, é un dos recursos económicos e a Ribadumia se coñece moito pola festa do viño tinto, pero nós tiñamos claro que se non éramos capaces de regularizar esta variedade, pois a festa do viño tinto pois podía ter os días contados, e polo tanto nós evidentemente o primeiro paso que demos 2 pasos importantes, unha, registrar a marca da festa do viño tinto, que estaba sin registrar pola anterior corporación municipal, e segundo, pois inscribir esta variedade no rexistro da comunidade autónoma para que precisamente sexa recoñecida. Evidentemente, a través en colaboración tamén con a Mancomunidade do Salnés, que neste caso eu estou moi agradecido ao presidente da Mancomunidade, porque el, cando lle explicamos a idea, o que queríamos facer coa variedade de folla de redonda, e que eso tiña que ser a nivel comarcal, porque era unha variedade que nos afectaba a todos os veciños da comarca, pois de feito foi un recurso económico moi importante para toda a comarca, pois nos lle pedimos a súa colaboración como presidente da Mancomunidade precisamente para instar a Consellería de Medio Rural a regularizar pois esta variedade. Evidentemente demos todos os pasos, tuvemos reunión coa conselleira de Medio Rural e efectivamente pois fai cuestión de aproximadamente un mes nos deron o visto bo precisamente para estudiar esta variedade e para poder regularizar esta variedade. Por lo tanto, estamos no camiño que trazamos, porque ahora mismo se está estudiando esta variedade. É certo que hai que esperar un pouco, hai que esperar aproximadamente uns 4 anos precisamente para que fagan todos os estudios oportunos e despois desos estudios se poida inscribir a marca o rexistro, digamos, de variedade de folla redonda. Por lo tanto, bueno, pues agora hai que esperar estes 4 anos, pero como decimos nós, si malo será que teñamos que esperar estes 4 anos cando había 46 anos que estuvemos esperando a que se fixese algo e non se fixo. Por lo tanto, non somos conscientes ou creemos, evidentemente hai que esperar a estes estudios, pero temos a ilusión de que se regularice esta variedade e, por lo tanto, que se poida celebrar e que se poida crecer a festa do viño tinto dos Salnés e que poida crecer Ribadumia, porque fai 46 anos que se ven celebrando esta festa e, por lo tanto, temos que seguir nesa mesma línea para facer medrar esta festa, para facer medrar Ribadumia e que se nos coñecen outros puntos tamén da provincia. Dicía vostede que ata dentro de 4 anos non teremos noticias, aproveito xa para introducir outro tema, vese vostede de alcalde para daquela?
Bueno, nós vamos a traballar, estamos traballando precisamente para ser alcalde nos próximos 4 anos, polo tanto, evidentemente, nós temos a ilusión e ademais estamos nos esforzando precisamente para darlle todos os veciños o que entendemos que lle temos que dar para que confíen en nós, polo tanto, evidentemente, nós iniciamos este equipo de goberno e eu, como alcalde, iniciamos ese paso, e iso é unha realidade, iniciamos ese paso da inscripción da variedade de folla redonda e, polo tanto, tamén esperemos resolver o problema da variedade de folla redonda e a inscripción da variedade de folla redonda cando eu tamén sea alcalde. Eu tamén neste aspecto tamén quero puntualizar, non? Porque evidentemente o candidato do Partido Popular dixo que ele iba a facer todo o traballo posible pola regularización desta variedade. Non ten nada que facer, só ten que esperar os resultados porque o traballo fixemos nós, porque vimos perfectamente a carencia e o que tiñamos que facer. Por lo tanto, na variedade de folla redonda temos que recordar ao novo candidato do Partido Popular que non pode facer nada. O traballo xa está feito e agora simplemente hai que esperar para ter ese resultado que esperamos dende o equipo de goberno e tamén esperamos dende todos os vecinos. Bueno, Independentes por Ribadumia ten 5 concelleiros, o Partido Popular ten 6, o Partido Socialista ten un edil, Somos Ribadumia ten outro representante. No caso da súa formación de Independentes por Ribadumia, como cree que lle irá nas eleccións do vindeiro 26 de maio? Bueno, efectivamente, Independentes por Ribadumia pois ten 5 concelleiros que traballamos arreo moi duro durante estes 4 anos precisamente para ter un resultado e para poder gobernar. Por lo tanto, Independentes de Ribadumia, aparte dos concelleiros, temos un equipo que nos respalda detrás de todos nós e, por lo tanto, entre todos temos que traballar precisamente para que os veciños depositen a confianza nesta formación política. Unha formación política, como dicimos nós, que non mira pensamentos políticos, senón que mira as realidades dun pobo, unha realidade dos veciños de Ribadumia, e eu creo que nese aspecto fixemos un traballo moi importante e esperemos que esos resultados que sexan reales e que sexa que o que todos buscamos, por suposto. Podemos falar do fenómeno Independentes por Ribadumia, voume explicar, porque no 2015 a formación resucitou, digamos, cun mes de antelación, un mes antes desa cita do 2015, sacou 5 concelleiros. Agora no 2019 xa implantado de novo no Concello, no Consistorio, cree que podería subir? Bueno, nós vamos a intentar ter o mellor resultado posible, non? E ese resultado non depende de nós, ese resultado depende dos veciños. Nós fixemos un traballo importante para todos os veciños deste Concello, tratamos a todos os veciños igual deste Concello e se fixe un traballo pensando nos veciños de Ribadumia, pensando en as peticións veciñais, porque o noso proxecto político está baseado precisamente nas reunións veciñais que temos en cada unha das parroquias e no que os veciños nos transmiten para nós realmente facer un proxecto, redactar un proxecto político e ao mesmo tempo, plasmalo, non? Evidentemente, eu creo que nestes 4 anos se fixo así, se fixeron, digamos, todas estas inversións ao longo destes 4 anos precisamente, sempre pensando no veciño. Por lo tanto, eu creo que isto que ten que dar resultado e vamos a traballar precisamente para ter o mellor resultado posible e poder gobernar Ribadumia e que Ribadumia siga con ese paso, con esa transformación que necesita Ribadumia cada vez máis, cada vez mellor, digamos, para todos os veciños e, por lo tanto, temos que seguir nesa mesma línea. Sobre estes 4 anos que agora rematan de mandato, preguntarlle que espiña lle queda cravada, que proxecto quería impulsar, tivo que quedar no caixón? Bueno, máis que proxecto, que tamén os hai, pero que estamos pensando na próxima legislatura, a min o que me produce ou me queda un pouco de pena é que este equipo de goberno recibeu máis de 1.400 peticións dos veciños. Evidentemente se lle dou solución a moitas peticións veciñais, pero evidentemente non lle podemos dar solución a todas, porque en 4 anos todas esas peticións é difícil de poder levar a cabo. Me queda pena non poder resolver todos esos casos, porque de todos os casos que nos plantearon os veciños, desas 1000 e pico peticións veciñais, aproximadamente unhas 4, 5 ou 10, pero non creo que moito máis, lle dixemos aos veciños con claridade, isto non se pode facer, isto non se pode levar a cabo. Pero o resto que nos pediron os veciños, que nos reclamaban
preocupaban os veciños que se pudera levar a cabo, evidentemente ten solución e evidentemente se pode levar a cabo. Por lo tanto, a min, como alcalde e o equipo de goberno, nos queda esa pena de non poder en 4 anos dar solución, digamos, a todas as peticións veciñais, pero evidentemente si temos tomado nota para poderlle dar unha solución nos próximos 4 anos. Despois, posiblemente queden grandes proxectos, pero son grandes proxectos que posiblemente van a entrar na próxima legislatura, non? Pero sobre todo estes pequenos detalles destes veciños que, bueno, pois é moi importante, nós recibimos máis de 1400 peticións de veciñais e non poder dar solución a todas esas peticións veciñais porque é moi difícil poder dar solución a pequenos detalles, pero que son tan importantes como as grandes obras. Falando desa participación veciñal, a implicación da cidadanía parece que cada vez está máis presente na vida pública e tamén na vida política. Non sei se no caso de Ribadumia os veciños están cada vez máis interesados no que acontece dentro da Casa do Concello. Bueno, nós o que precisamente buscamos este equipo de goberno, buscamos e debemos de buscar, e as corporacións que entren, e isto debe de ser en todos os concellos tamén, creo eu, é que os veciños sí realmente teñen que saber o que pasa nun concello. Un veciño para poder votar, a mí me gustaría que tuvese o coñecemento real do que fai un equipo de goberno, do que fai un alcalde, do que fan os concelleiros, porque eso sería importante, moi importante para valorar o traballo a diario. E iso, evidentemente, o Concello de Ribadumia, pois abrimos as portas a todos os veciños e a ver se todos os veciños son capaces de percibir precisamente ese traballo que se está a facer, que se está a levar a cabo, para que depositen a confianza ou depositen o voto na persona que eles consideren oportuno. Pero evidentemente eu creo que canto máis coñezo o veciño un concello, como se xestiona un concello, mellor decisión vai a tomar para elixir o seu candidato ou para elixir a quen goberna os próximos 4 anos. Preguntaballe eu polos proxectos que non puideron sair adiante, agora voulle preguntar polos que si se materializaron, de cal está vostede máis orgulloso? Bueno, nós estamos orgullosos de moitos proxectos, non? É dicir, nos presentamos este equipo de goberno, nos presentamos dunha maneira moi humilde e nós sí que fomos capaces de percibir as necesidades en cada unha das parroquias e transformar esas necesidades en cada unha das parroquias en proxectos políticos e que tuvesen a financiación correspondente a cada un desos proxectos políticos e que fosen realidades esas obras, non? Eu podo dicir que nós estamos moi contentos, por exemplo, nas aceras que se fixeron, por exemplo, na parroquia de Lois, entrando en Paradela, na que se fixo en Leiro tamén por diante de Casa Lede, na que se está facendo ahora mismo nos Castaños, dende a rotonda dos Castaños ata o Pazo Barrantes, incluído o Pazo Barrantes, que o anterior equipo de goberno dicía que non se podía facer, que non se podía levar a cabo porque estaba afectado por patrimonio, e era mentira que estuvera afectado por patrimonio, por eso nos podemos negociar coa propiedade para poder levar a cabo pois esa infraestructura. Estamos moi contentos e moi satisfeitos das obras que se fixeron, por exemplo, no cementerio de Sisán, no cementerio de Leiro. Estamos moi contentos co que se fixo tamén en Barrantes, en torno á iglesia de Barrantes, con aquel aparcadero que era moi complicado. É dicir, estamos moi contentos e moi satisfeitos co proxecto que presentamos o IDEA, que, bueno, que nos foi concedido unha subvención de 700.000 euros, que ademais, bueno, pois aí vamos a permitir aforrar 75.000 euros aproximadamente cada un dos anos, e, por lo tanto, ese é moi importante. Estamos moi contentos, digamos, dos servicios básicos que lle demos aos veciños, das augas municipales que chegaron a cada unha das casas, estamos moi contentos dos saneamentos que se levaron a cabo e aínda os que quedan pendientes, estamos moi contentos dos puntos de luz que nos pediron os veciños e que podemos, é dicir, hai un sinfín, digamos, de obras que se levaron a cabo que evidentemente pois este equipo de goberno pois estamos moi contentos. Falaba vostede agora do Servizo Municipal de Augas, un dos momentos máis complicados do mandato, supoño que sería nese no que comezaron a chegar as facturas infladas aos veciños. Ocorreu en 2 ocasións. Hai garantías de que non volva a ocorrer nunha terceira? Vamos a ver, en materia de auga dos recibos hubo un erro, o Concello de Ribadumia, digamos, a recaudación estaba xestionada polo oral. Evidentemente, hubo un erro que eso pode pasar en calquera empresa privada, ou en a administración tamén pode pasar. Cando detectamos que había un erro, nos instamos a Oral a que corrixisen ese erro e, evidentemente, a Oral non foi competente para solucionar un erro. Nunha empresa privada, un erro se soluciona en 2-3 días, se hai un problema de facturación ou calquer outro tipo de problema, digamos. Sí, iso foi na primeira ocasión, non? Na segunda xa era o servizo, xa dependía do Concello.
No Concello nunca tuvemos ese problema, é dicir, o problema resideu precisamente con ese problema que hubo, bueno, pues que hubo unhas confusións, digamos, na facturación, digamos, da auga municipal, non? Entón, nós o que queríamos dentro do Concello, evidentemente, se hai un error, se corrixe ese error. O que pasa que a Oral, pues, non tuvo a capacidade suficiente para poder dar solución en 2-3 días, en 15 días ou un mes. Por lo tanto, estuvemos a expensas deles. Evidentemente, o Concello de Ribadumia estamos moi disconformes con esa maneira de gobernar, con esa maneira de levar a cabo esa xestión por parte da Oral, e a verdade, pois, en algún momento incluso pensamos que era algo político, porque eso non tiña ningún sentido. Evidentemente, a partir de aí, bueno, que xa o tiñamos claro, porque xa o viñamos estudiando, pois os impostos ao servizo de recaudación pasou a máis municipais, e evidentemente agora estamos facendo unha xestión moito máis axeitada, unha xestión moito máis cercana ao veciño, se están cobrando todos os recibos, e, bueno, polo tanto, a xestión nese aspecto, pois estamos moi contentos, estamos moi satisfeitos, porque, aparte, hai unha cercanía co veciño, e o veciño sabe que son uns impostos municipais. Antes, os anteriores equipos de goberno, o anterior equipo de goberno, dicían, no, é que eso lle corresponde a Oral, non lle corresponde a Oral, son impostos municipais, e agora os cobra o Concello sin ningún tipo de problema, e, evidentemente, se hai un erro, se soluciona, e incluso se soluciona no momento, non hai que esperar nin un mes, nin 2 meses, nin 3 meses. Por lo tanto, eu creo que eso foi un acerto, e ese problema, evidentemente, que o Partido Popular lle quería sacar rendimento político porque se alegraba de que houbera ese error para, bueno, pois para poder criticar este equipo de goberno supo resolvelo con eficacia, con solvencia, e a partir de aí tamén, bueno, pois pasamos nós a xestionar os servicios, que é un tema moi difícil, e a parte que lle pode dar, digamos, un aforro, digamos, ao Concello en torno a 75.000 euros, que son moi necesarios para as entidades culturales e deportivas, e tamén para, digamos, pois para os veciños, para que se poidan facer máis inversións. Por lo tanto, bueno, eu creo que este equipo de goberno, ese bache que pudo haber nun momento determinado, pois evidentemente, bueno, o resolveu con moita eficacia e con moita eficiencia. Bueno, despois de maio, despois das eleccións, que lle pode ofrecer vostede? Xa non digo Independentes por Ribadumia, digo vostede, David Castro, que lle pode ofrecer a Ribadumia? Bueno, nos lle podemos ofrecer a Ribadumia, bueno, sobre todo, humildade e traballo. E despois das eleccións do 26 de maio, nos evidentemente temos proxectos moi importantes en Ribadumia para nosos servicios básicos, que son auga, alcantarillado e electricidade, é dicir, puntos de luz, pois é un tema moi importante. Nos temos proxectos importantes que, bueno, que de feito están os proxectos feitos, como pode ser o adecentamento e a solución, digamos, á seguridade vial en torno ao Colexio Público Julio Becerra Malvar, que hai un proxecto en torno a 1 millón de euros que nos deron o visto bueno tanto Educación como, digamos, a dirección do Colexio de Barrantes, tamén as AMPAs tamén nos deron o visto bo, o UMIA Club de Fútbol, porque digamos que iso é unha familia, digamos, é unha familia de educación e tamén deportiva, e polo tanto todos temos que estar de acordo, e ese é un proxecto precisamente que está encauzado para poder levar a cabo. Por lo tanto, eu creo que eso é moi importante, aparte, bueno, pois o tema do IDAE, que, bueno, pois se fai facer unha inversión de 600.000 euros, pois tamén é outro proxecto moi importante que xa está concedido e que tamén hai que resolver, e, bueno, pois eu creo que son, digamos, actuacións moi importantes para o crecemento, pero en todo caso, nós o que queremos é ter esa relación cos veciños, ter a opinión dos veciños, e que os veciños nos describan e nos soliciten, digamos, esa aportación, digamos, para poder levar a cabo os proxectos que máis necesarios son en cada unha das parroquias ou, digamos, actuacións importantes. E que lle parece a marcha de Salome Peña? Acertou ou errou na súa decisión de marchar? Bueno, evidentemente eu non creo que non debo de ser a persona que ten que valorar se foi un acerto ou non foi un acerto. Eu creo que para a política municipal, evidentemente, bueno, fixo a súa aportación durante estes 14 anos, pero unha persoa cando marcha ten que marchar coa cabeza alta e evidentemente non dando pena. Evidentemente este equipo de goberno e eu persoalmente cando marche estarei moi agradecido aos veciños e me marcharei sin ningún tipo de problema. Eu creo que evidentemente marchar criticando, pois eu creo que eu polo menos non o vou a facer así, desa forma, pero bueno, evidentemente, bueno, pois cada unha das persoas, pois evidentemente elixe como e cando facelo. E o novo candidato do Partido Popular, Martín Vázquez, é unha ameaza para Independentes por Ribadumia?
Bueno, eu non sei se é unha ameaza ou non é unha ameaza, nós entendemos que non é unha ameaza porque nós fixemos un traballo e nós entendemos que o traballo é o que ten que, de alguma maneira, reinar, é o traballo que ten que definir, digamos, o futuro, non? E, polo tanto, pois, para nós non é unha ameaza, o que sí creo que se confundeu na súa presentación, se confundeu cando falou, digamos, da circunvalación de Barrantes, que non quería, bueno, aí non o entendí moi ben, pero a circunvalación de Barrantes, que quería o tráfico, pois, quitalo de Barrantes, ten que explicar como, e se é positivo para Ribadumia quitar todo de Barrantes, non? Eu creo que estuvo desafortunado cando dixo que iba a regularizar, digamos, a variedade de folla redonda, aí non ten nada que facer, porque ese paso xa está dado, e agora mismo só hai que esperar 4 anos, e, polo tanto, bueno, pois aí, nese aspecto, pois evidentemente, pois non estuvo acertado. Eu creo, e lle recomendo ao candidato do Partido Popular, que é moi importante que pase polo Concello, que se lle explica perfectamente e pode ver os proxectos e como se fixe unha xestión oportuna, porque evidentemente pois eso pois lle vai a dar quizá unha maior formación precisamente para ter opinión sobre os temas e que non este ao dictado dos anteriores do anterior equipo de goberno, que eso non é positivo, é dicir, non se pode fixar en eso no que lle din, senón que el que ten que palpar a realidade e que sepa e que decida por si solo. Houve un certo ruxe durante bastante tempo en Ribadumia, así que creo que convinte preguntarllo, o PP propuxolle en algunha ocasión ser o seu candidato? Non. O Partido Popular a mí nunca me propuxo nada ser o seu candidato, e evidentemente nós somos independentes por Ribadumia, traballamos por independentes por Ribadumia, estamos moi contentos de ter unha formación como a que temos, eu persoalmente estou moi contento cos concelleiros que temos, cos concelleiros e co equipo que temos, que son de distintos colores políticos, posiblemente, pero evidentemente entre todos estamos facendo un traballo a diario moi importante, e polo tanto a nosa formación política independente por Ribadumia e temos que seguir a traballar en esa mesma línea. Entendo, polo tanto, que tampouco houve conversas entre o Partido Popular e Independentes para unha posible reunificación. No, evidentemente non houve ningún tipo de contactos, nin nos entraríamos en ese diálogo, porque evidentemente non nos importa. A nos o que nos importa é, aparte, os veciños nos están dando parabéns por ser sólidos e por gobernar como estamos gobernando, e, polo tanto, para nós é moi importante seguir nesta mesma línea, é unha oportunidade que un partido independiente pois que goberne da maneira que estamos a facer, porque nós tratamos a todos os veciños por igual, e nós creemos en todos os veciños por igual, e, polo tanto, nese aspecto, nos lle demos un cambio moi importante a Ribadumia, un cambio importante, e non necesitamos deses partidos precisamente para facer algo distinto. Polo tanto, eu creo que aí que non temos nada que facer. E sobre o seu actual goberno, un tripartito composto por independentes, o PSDG e Somos Ribadumia, foi difícil coordinarse entre as tres sensibilidades que conforman o Executivo? Non, pois a verdade é que cando se crea un proxecto político, é dicir, hai que distinguir, non, entre cando se fala de bipartito, tripartito ou cuatripartito, nos funcionamos e gobernamos como un equipo de goberno, nos creamos un proxecto político para os veciños de Ribadumia, non utilizamos ou non gobernamos como tripartito, que cada un, pois, cada partido pois goberna como quere, non? Nos esa forma de gobernar non entendemos, nos creemos nun proxecto político e todos buscamos o mellor para o cidadán, o mellor para os nosos veciños, e traballamos dende ese punto de vista, e a verdade é que nos dou un bo resultado, e de feito ese é o que hai que pensar. Tamén quero dicir que Salomé Peña, en algún caso, e o Grupo Popular de aquí de Ribadumia, bueno, pues de alguna maneira critican ao Partido Popular, ou nos criticaban a nós como independentes por ser un tripartito, non? Dunha maneira despectiva. A mí me gustaría que agora esas persoas que, de alguna maneira, que desen a súa opinión a que é un tripartito, por exemplo, en Andalucía, que está gobernando pois o Partido Popular, Ciudadanos, ou que está gobernando pois Vox. Bueno, eu creo que esos datos pois son moi importantes, e a hora de criticar e a hora de valorar, pois estas cousas tamén as hai que ter en conta. Entón, entendo, se os resultados fosen os mesmos, repetiría pola súa banda o tripartito, sen problema. Bueno, nos vamos a esperar os resultados, a ver que o que pasa cos resultados, e despois, bueno, pois evidentemente valoraremos. Nos vamos a estar na posición no que os veciños nos digan. Xa máis brevemente, voulle preguntar tamén pola sanidade en Ribadumia. Tivemos un problema destacado no aspecto en materia de saúde, foi o problema do pediatra, que o Concello comparte coa illa de Arousa. Tanto o Goberno insular como o Goberno de Ribadumia solicitaron unha xuntanza co Conselleiro de Sanidade, pero de momento ese encontro non se materializou, aínda que si se resolveu temporalmente
o problema da ausencia dese pediatra, non? Sí, efectivamente, aínda que non nos recibeu, efectivamente, Ribadumia tiña un problema, non é un problema solamente de agora, senón xa dende o verán, é dicir, ten varios problemas, un co pediatra e outro tamén, digamos, co persoal facultativo, non, cos médicos. Evidentemente, nos estábamos un pouco descontentos por esta situación, digamos, que se estaba xerando aquí en Ribadumia, e aparte, bueno, ese descontento que estaba na veciñanza daqui de Ribadumia. E nos o que pedíamos, precisamente, xunto co Concello da Illa, era, porque tienen as mesmas características que nós, compartíamos precisamente o pediatra, era, bueno, pues reunirnos co máximo responsable para buscar unha solución. Evidentemente, nos reunimos xa co director xeral dos Sergas, aquí en Pontevedra, evidentemente estivemos reunidos, se solucionou o tema do pediatra, se solucionou o tema dos facultativos, e, bueno, lle pedimos que isto que non volva a pasar, porque, bueno, pues eso é negativo para Ribadumia. Evidentemente, el nos transmiteu que, bueno, pues de alguna maneira que as necesidades eran moitas e que os recursos eran poucos, a nós eso tampouco nos vale, porque nós o que temos que exixir que os veciños de Ribadumia sean atendidos correctamente polos Sergas. Pero, bueno, tamén entendemos, digamos, os recursos que eles poden ter, pero evidentemente non os podemos compartir, e polo tanto nos o que temos é que buscar o mellor para os veciños de Ribadumia, e, bueno, temos que traballar e seguimos traballando nesa mesma línea. Que lle parece se rematamos a entrevista falando do Arousa Fútbol 7, vaise celebrar en Ribadumia, que papel xogou o Concello para que o torneo abandonase Vila García e viñese para aquí? Bueno, o Concello de Ribadumia e este equipo de goberno e eu como alcalde, por suposto, evidentemente sempre apoiamos o deporte. Nos estamos promocionando o deporte, cada un dos deportes, aquí se fixeron torneos importantes, as distintas entidades deportivas estamos facendo inversións importantes, no Umia Club de Fútbol se fixeron inversións importantes, como pode ser a cafetería, agora unha caseta importante, este proxecto que falábamos antes do Julia Becerra Malvar, pois tamén vai un proxecto moi importante para o Umia Club de Fútbol, agora tamén se lle vai a cambiar o Umia Club de Fútbol todo o alumeado público, o alumeado, digamos, do campo de fútbol, que estamos falando en torno a 38.000 euros, en Ribadumia, no campo de fútbol de Ribadumia, bueno, pues tamén se fixeron obras importantes, se van a facer agora unha inversión tamén de 30.000 euros, no Náutico Muiño se vai a regularizar, se vai a legalizar o Náutico Muiño, é dicir, o Concello de Ribadumia está promocionando, está apoiando a cultura, está promocionando o deporte, en materia deportiva nos entendíamos que era moi importante, bueno, pues que se Ribadumia ten a oportunidade de poder facer ou poder levar algún evento importante a nivel nacional ou a nivel internacional, pues evidentemente temos que traballar para que eso se faga. E evidentemente, bueno, pues nos o traballamos, as instalacións son adecuadas para poder levar a cabo ese torneo e, polo tanto, bueno, pues evidentemente, pues costou traballo, por suposto, porque había outros concellos que estaban interesados, pero nos entendemos que é algo moi importante para Ribadumia en materia deportiva, en materia de promoción do Concello, en materia turística e tamén para todos os veciños daqui de Ribadumia, porque evidentemente se agora na Semana Santa, que vai a ser un previo, pois van a pasar 5.000 veciños, pois eu creo que iso é moi importante para todo o que dixen, para a promoción, pero tamén os veciños, esas persoas que veñen aquí a Ribadumia, pois evidentemente no sector da hostelería, no sector servicios, pois evidentemente pois van a deixar pois recursos económicos que son moi importantes para todos os veciños. Pois, alcalde, se parece descansamos un chisco, imos a publicidade. A volta seguimos falando co alcalde de Ribadumia, xa no tempo do faladoiro. Tamén nos van a acompañar aquí neste set de contrastes os analistas convidados desta noite. Vémonos en cuestión de minutos aquí neste primeiro contrastes do 2019 en Canal Rías Baixas. Pois seguimos en contrastes aquí en Canal Rías Baixas, por se non o notaron, estamos metidos de cheo en precampaña electoral. Temos por diante meses intensos de propostas, de promesas e tamén de certo lío, porque con tanta convocatoria electoral quizáis vostedes estean un pouco perdidos. Vámolo a aclarar un pouquiño. O vindeiro 28 de abril temos eleccións xerais e o 26 de maio temos as municipais e tamén as europeas. Imos agora a facer en contrastes unha radiografía de como está a situación e pregúntense vostedes na casa, están vostedes mellor agora que hai 4 anos? O seu concello mellorou con respecto ao 2015?
cando se celebraron as últimas eleccións municipais. Bueno, pois imos facer esa mesma radiografía que lles propoñemos que fagan na súa casa, imola facer aquí en Contrastes, agora nunha mesa redonda. Continúa connosco o alcalde de Ribadumia, David Castro, e se incorporan ao debate a xornalista Maruxa Alfonso, redactora da Voz de Galicia. Boas noites. Boas noites. Tamén se incorpora ao debate Soledad Reis, xornalista e tamén excompañeira de Todo Grove. Sole, moi boas noites. Boa noite. E por último, sumase a nosa mesa de análise o redactor xefe do Diario de Arousa, Beni Yáñez. Moi boas noites, Beni. Que tal? Bueno, pois vos traslado esa pregunta que lle facía agora a nosa audiencia. Estamos mellor agora que hai 4 anos? Estamos mellor agora no 2019 a piques de celebrar esas municipais con respecto ao 2015? Non sei, por exemplo, Maruxa? Home, quero pensar que sí, non? Que a situación, inda que non mellorou igual todo o que debería, sí que estamos un pouquiño mellor, non? Parece que a economía está recuperando un pouco e que a situación nos concellos, polo menos, non temos esas cifras de paro tan escandalosas de hai anos e non temos tanta preocupación nin tanto temor como hai 4 anos, non? Por esta banda, por exemplo, Sole, ti ves que a cousa vai a mellor agora que hai 4 anos? Eu quero pensar que un pouco mellor sí, pero tampouco quero pecar de optimista, porque penso que se ven os datos macroeconómicos, digamos, sí que falan dunha mellora, bueno, bastante notable. Esa mellora non está chegando como debera aos petos das familias, da clase traballadora. A renda media sigue moi por debaixo dos niveis de 2008, da precrise. De feito, creo que, quitando a Illa de Arousa, é unha situación que se extrapola a todo o Salnés. En todos a tendencia é, todavía non conseguimos chegar a esa recuperación que sería desexable. Ou seja, que recuperación sí, pero non nos petos dos veciños. Non sei se ti, Beni, tes esa mesma percepción. Eu creo que vou a ser un pouco máis pesimista. Penso, por exemplo, na fragmentación do voto, na idea e na trayectoria que se está vendo de que cada vez sigue o voto máis fragmentado. Creo que é síntoma de que a xente sigue buscando algo novo. Non sabe exactamente que está buscando, quizáis, por eso cada vez aparecen novas forzas políticas, as que xa estaban, que estuveron moi arriba, cada vez están moi máis abaixo, pero esa tendencia de que a xente sigue buscando algo, sigue buscando un cambio, incluso eso de apuntarse sempre a siglas máis recentes, máis novas, que incluso moitas veces non sabe ben de onde coxea cada formación política, pero o feito de apuntarse eso sempre a cousas novas é porque non está moi conforme co que ten, ou polo menos eu interpreto dese xeito, sí. Iso levanos tamén a falar, por exemplo, da fragmentación das corporacións municipais. Temos na nosa contorna varios casos, non? Na que o panorama político aumentou en representacións de formacións, por exemplo, Cambados ou Padrón ou Pontecesures. Nestes concellos onde hai moita representación, diferentes grupos, credes que foi difícil gobernar, que esa fragmentación da que tamén falaba Beni implica problemas a hora de gobernar? Voulle preguntar primeiro ao alcalde, porque neste aspecto de corporacións creo que é unha voz máis autorizada, non? Bueno, evidentemente as maiorías vamos percibindo que se van terminando, non? Entonces eu creo que saindo ou tendo a base, non, de que as maiorías son moi difíciles a día de hoxe, eso se ve na política nacional, se ve nas políticas, nas comunidades autónomas, por suposto nos concellos, pois tamén sabemos que as maiorías que son complicadas, non? Eu creo que o importante en política é ter a capacidade de poder crear un proxecto, de poder crear un equipo de goberno para poder xestionar. Entonces, bueno, pues evidentemente é unha posibilidade máis, evidentemente require máis esforzo, pero supón que tamén ten máis ventaxas, non? As maiorías absolutas, cando gobernas con unha maioría absoluta, pois evidentemente, pois ao mellor faz cousas que te levan a facer cousas, pois ao mellor que non estás de todo acertado, non? Cando hai distintas ideas e eres capaz de consensualas para crear un solo proxecto, pois eu creo que iso é enriquecedor na política e a política que se debe basar, digamos, un pouco en eso. Entonces eu creo que os políticos locais temos que pensar en que hai que ser capaz de crear un proxecto político que beneficie a todos os veciños, pois, dun concello. Creo que, bueno, pois, no caso de Ribadumia, pois así o fixemos e creo que, bueno, pois que é un exemplo importante e creemos neso, por suposto. Pero eu creo que cada vez máis as maiorías se terminan e cada vez máis é necesario que as distintas formacións políticas evidentemente se teñan a capacidade de chegar a acordos que pensen nun proxecto para o propio concello, para o que teñen que gobernar, un concello neste caso, e que ese proxecto que sea viable e, polo tanto, que sea beneficioso para todos os veciños.
Como vedes, o tema da fragmentación entón é positiva e negativa para a cidadanía, a fin de contas? Eu creo que debería ser positiva. O problema é que os nosos políticos non están acostumbrados a entenderse. Están acostumbrados a pelexar, parece. E entón atopámonos con situacións nas que é imposible sacar algo porque non son capaces de poñerse de acordo. Que é o que pasa nas generales. Nas xerais que vivimos hai 2 anos e o ano anterior. 2015, non? Cando as houve que repetir despois, Claro. non? O sea, os cidadanos falan e elixen os seus políticos, non? E estes teñen a misión de chegar a algún acordo para poder sacar adiante un proxecto, como se fixo en Ribadumia, como se fixo en Cambados, con máis ou menos acerto, pero polo menos sí que están condenados a entenderse, eu creo. E de feito, a xente o que está pedindo é que os políticos entendan. Pero... Sí, o que pasa é que, bueno, nestes anos hubo moito mensaxe político, moita forza, sobre todo de algúns grupos políticos, en que facían ver a idea de que ou había unha maioría clara ou aquelo era un desgoberno, non? E ao final, pois, nestes 4 anos sí que hubo algún cambio político, pero creo que todos esperábamos máis cambios políticos dos que hubo, non? Neste mandato a nivel municipal, e hubo gobernos de varias cores políticas que aguantaran hasta o final. E iso tamén, sobre todo con iso que decía antes, de que cada vez aparecen máis forzas políticas, o que distino xa non é só que estén condenados a entenderse, sino de que isto vai a ser, me parece que algo a máis largo plazo, que vamos a ter que facer todos un cambio de mentalidade, de asumir de que as coalicións postelectorais van a ser o pan nuestro de cada día, non? Que se di, e hai que aprender que non é o fin do mundo, que se pode chegar a acordos, e que hai que chegar a acordos. Pero a mensaxe que están lanzando os políticos é totalmente contraria, ou estás comigo ou estás contra min. E iso é o que non pode ser, sabes? Porque ao final é o que ti dis, cada vez hai máis e cada vez están máis condenados a entenderse, entón ou que acaban chegando a acordos ou vamos a vivir situacións nas que os concellos, nas que o Estado sexan ingobernables por completo. Eu creo que tamén que a política, polo menos en termos ideais, debería ser unha cousa máis pegada á realidade. Moitas veces o que te dicías antes, non? O sea, vamos a pensar que xa estamos en outro tempo, máis plural e máis fragmentado, se queres. Pero sí que é certo que había unha tendencia a pensar ou unha tendencia a enviar a mensaxe de que se non era A ou B, ou todo o que se saíra dai, pois non iba a ter a forza para sacar adiante un proxecto. Pero eu creo que pode e debe ser o contrario, non? Porque a fragmentación ao mesmo tempo é algo que obriga ao diálogo. E igual tamén é algo que obriga a manter ese contacto coa realidade social e a romper un pouco con esa política de élite e de burbulla que a veces é o que falla un pouco, eu creo, a hora de dar solución aos problemas, ás cousas que preocupan. Bueno, pois veremos a partir do 26 de maio se hai fragmentación, se alguén suma máis maiorías. Agora, se vos parece, imos facer unha análise da nosa contorna, das Rías Baixas, das comarcas de Pontevedra, o Salnés e tamén do Barbanza, un poquinho como vichedes a actividade política deste mandato e se houbo máis fallos que acertos, tamén como lle preguntaba antes o alcalde, e se credes que esas accións políticas lle poderían pasar factura aos gobernos locais que temos agora mesmo. Quen comeza? Quen se atreve a comezar? Bueno, pasar factura, non sei se é a palabra adecuada. Eu creo que pode haber algún cambio, o cambio nunca está descartado, non? Pero é o que decía, non? Eu personalmente esperaba algún outro cambio, por lo menos no que na comarca do Salnés ou na zona de Rías Baixas, tal como empezaba o mandato, tal como se fraguaba incluso os gobernos nalgún municipio aquí no Salnés, pois sí que sempre houve a dúda, de feito estuvose momentos moi próximos a romper algún goberno, non? Pero, bueno, ao final este mandato demostrou tamén que é posible chegar ao final, é posible esgotarse, é lógico que teña que haber disputas políticas polo medio porque son forzas diferentes, non? Ao fin e ao cabo, hai intereses tamén diferentes personais, pero lonxe diso, incluso eu creo que os partidos máis conservadores, non, que sempre foron os que tuveron esta idea de que había que gobernar sempre a obter unha maioría e tal, e que antes, de feito, pelexaban porque se cambiase a lei electoral para que gobernase sempre a lista máis votada, agora que xa non teñen tan claro, non? Esa mensaxe diluíuse un pouco, porque realmente é un escenario moi incerto, non? Do que vai a pasar tanto a nivel municipal como estatal. Eu tamén son da opinión de que, de feito, as eleccións xerais probablemente se adelantaron as municipais porque nas municipais nadie sabe moi ben o que vai a pasar, en cambio nas xerais é máis fácil ter unha enquisa de por onde poden ir as cousas, non? E creo que non é de todo sorpresivo ou desinteresado que unhas eleccións sexan antes que outras, non? Maruxa. Eu tamén penso como Beni, non? Que é certo que se esperaba máis do cambio, non? Sobre todo, pois non sei, a lo mellor en algunhas localidades como Cambados, nas que
pasaron dun goberno de moitos anos, da mesma partido político, a outro contrario, pero tamén hai que entender que tamén é difícil eso, saber ao alcalde, chegar e rachar con todo e cambiar todo de repente e entendo que, bueno, que o máximo, que o que está ben é que conseguiran chegar ao final, non? Porque a verdade é que eu creo que o día 2 do goberno de Cambados ninguén daba un peso por él, por exemplo, e mira, ao final conseguiron, con tiras e afloxas, conseguiron sair adiante e chegar hasta o final. Alcalde, eses gobernos do cambio que falaba agora Maruxa, xeraron demasiada expectativa, quizáis na poboación? Eu creo que os partidos políticos teñen que pensar en que hai que gobernar e que hai que gobernar para o povo, non? E que hai distintas opcións políticas e os veciños deciden que opcións políticas. E os políticos estamos obrigados a entendernos e crear un proxecto precisamente para a cidadanía, non? Entón, bueno, eu creo que partindo desa base, é dicir, o que temos que facer despois dunhas eleccións municipais é traballar e crear un proxecto político para o Concello que gobernas. E, polo tanto, esa é a base fundamental, non? É dicir, esas liortas de partidos políticos que non queren entenderse, que ao mellor os partidos máis conservadores, pois ao mellor eran un pouquiño máis afíns, digamos, a esa filosofía, eu creo que eso todo ten que cambiar. A política, como todo na vida, vai evolucionando, a política vai evolucionando e ten que ir cambiando, e os políticos temos que ir cambiando, porque nós o que temos é que darlle solucións para os veciños, non? É dicir, eu eso de chegar a un goberno e querer cambiar todo da noite para a mañán, pois non o entendo. É dicir, eu creo que un concello, unha provincia, unha mancomunidade, unha autonomía, é dicir, eso se construye ano tras ano, e polo tanto hai que entender que cada ano se van facendo cousas e cada ano hai que mellorar esas cousas e polo tanto, cando te toque gobernar, pois evidentemente con todo o que tes nas mans, pois seguir evolucionando para o próximo que veña que poida facer máis grande o teu concello, máis grande a túa provincia ou máis grande a túa comunidade autónoma. Evidentemente eu non comparto ese, cando chegas a un goberno, bueno, pois de cambiar as cousas, bueno, pois como a veces se pretende, non? É dicir, non, eu creo que é unha evolución, que hai que entender esa evolución e que hai que facer as cousas cada día mellor para que eso, ao final, pois os veciños o perciban e que sea o benestar de todos os veciños, bueno, pois neste caso, pois dos Salnés tamén. Sol, eses gobernos do cambio xeraron expectativas quizáis demais, chegaron para rachar con todo e ao final pois quedou a cousa a medias, podemos dicir? Bueno, eu creo que tamén non podemos perder a perspectiva aquí de que estamos falando de concellos, efectivamente, a capacidade limitadas, claro. Efectivamente, moitas veces, claro, pois falase dun goberno do cambio e facemos unha serie de cábalas que chocar coa realidade, incluso. Claro, e que son cousas que un concello non ten capacidade para levar a cabo no seu día a día, non? Son directrices que veñen marcadas ou pola autonomía ou polo goberno do Estado directamente. O concello está para as cousas máis pequenas, para os problemas máis cercanos, digamos. Xeraron demasiadas expectativas? Bueno, eu penso que están no bo camiño, Tal vez estes 4 anos, aínda moitos concellos, pois foron un pouco, tal vez, de ensaio tamén, non? Para esa nova política, ese sumar forzas e non seguir unha liña tan, digamos, dictatorial, en sentido. Entón, bueno, eu creo que se trata de que as forzas políticas teñan altura de miras e sigan mantendo esa vontade de diálogo e de chegar a acordo. Pois podemos facer agora, se queredes, unha quiniela do que pode pasar en varios concellos. Para iso vamos comezar en base a unha enquisa publicada en uns días en La Voz de Galicia, vaiche tocar a ti de primeira, Maruxa. Por exemplo, no caso da cidade de Pontevedra, dabanlle maioría absoluta a Lores. Non sei como vedes se Lores pode continuar agora con maioría absoluta, vedes con forza dabondo, a pesar de todos os anos que xa leva, pois con forza dabondo para continuar un mandato máis? Vou a comparar a Lores co seu antítesis, non? Que Gonzalo Durán, e eu creo que os dous teñen o camiño de Vilanova, e eu creo que os dous teñen o camiño completamente libre para volver a repetir. Non creo que en Pontevedra haxa cansancio nin desgaste, igual que tampouco vexo en Vilanova, non sei. Como vedes vos na cidade de Pontevedra? Tamén falamos dun alcalde, bueno, que o alcalde, con mayúsculas, e bueno, non tivo tampouco ningunha crise, ningún problema no último mandato que lle poida pasar factura agora mesmo, entón sería unha sorpresa tremenda que Lores non repetira en Pontevedra. En Ribeira, por exemplo, que estivo xa a cousa un pouquiño máis revolta, Manuel Ruiz tivo algún que outro sobresalto, tamén algunha que outra dimisión dentro do seu goberno. Ti, Beni, como ves o panorama en Ribeira?
Claro, se acertero quinielas faríame rico, non? Pero me refiro... Estaremos noutro lugar. Pero, non, eu creo que Ribeira, máis que nada, un concello no que normalmente o voto conservador, e non creo que, onde que si hubo un pouco de, tuveran uns cuantos problemas, algunha concelleira, non? Que se chegou a marchar e tal, pero non creo que cheque como para supor un volco electoral. Eu penso que non, como decía a compañeira tamén, non? Penso que Pontevedra, Vilanova, hai certos concellos que independentemente da opinión política que poidas ter, non? Con cada un dos seus dirigentes, son como eso, alcaldes que levan un montón de anos e que non programáticamente, pero políticamente saben o facer moi ben, non? É dicir, saben buscar o voto moi ben, e saben traballar eso, e creo que iso vai a pesar, non? Moito na xente. Despois hai concellos no que realmente adiviñar que é o que vai pasar, ou non o que vai pasar, o que vai pasar máis ou menos, en mellor podemos facer todos aquí, eso, voto dividido, etcétera, etcétera, pero quen vai a gobernar, pois como en Cambados non hai 4 anos vai estar pois no mismo momento da votación, a mellor. Eu creo que tampouco podemos descartar nada, porque nadie daba un peso porque PP perdera Cambados hai 4 anos, e dounos a sorpresa por completo. Ribadumia tampouco, o alcalde, tampouco se daba por feito que o PP podera perdela, e así pasou, o sea que eu creo que estamos nun momento no que todo está aberto e no que pode pasar calquera cousa. Por exemplo, no Grove, Sole, ti traballaches durante un tempo en todo Grove, coñeces perfectamente a política municipal daquel concello. Ti crees que, por exemplo, o plan xeral, que foi o, digamos, o proxecto estrela, non, do concello e de Cacabelos, pois que lle poida pasar factura, ou pola contra, despois de toda a polémica que houbera co anterior plan, poida sacar rédito dese pexón? O Pexón vai a volver a ser, sen dúbida, unha das claves das municipais no Grove. Foi a clave nas anteriores para o descalabro absoluto que lle implicou o Partido Popular. Chegados a este punto, e despois de todo o que se leva traballado dende o Concello, todo o que se leva falado e refalado do plan xeral, pois eu non descarto que tamén poida pasar factura que 4 anos despois siga estando como está. Sí, o problema é que nos pexóns sempre foi, eu creo que un erro en canto á estrategia non política, porque nos pexóns tocar as lindes, ou tocar un plan xeral de ordenación, ou tocar unha parcelaria xusto antes das eleccións, eu creo que son cousas que hai que facer ao principio, non, dun mandato. Esa era a idea de Cacabelos. Claro, pero foise dilatando de tal maneira que pero chegado. Eu creo que é mellor paralo antes de poñerte a él xusto antes dunhas eleccións. Claro, eu entendo que chegados a este punto que diga basta e contentar a todo o pausa, mundo, é non? imposible, sempre vai haber. Están convencidos de que o Pexón vailles dar votos, de que aprobar o Pexón vailles a dar votos, porque é certo que o Pexón leva 2-3 meses en exposición pública e non houbo rebumbio ningún, sabes? Non se sentiu, non hai grandes malestares, non hai bueno, pero o traballo previo fíxose, no, todos estes anos non foi como da outra vez, xusto encima, todo follón, xusto encima, é moi complicado contentar a todo. Pero por eso che digo que hoxe en día eles pensan, eu creo, que o Pexón lle vai dar rédito e que por eso están intentando apuralo para poder leválo. Outra cousa que lle dé tempo, porque ese Pexón falta un informe que xa empeza a ser difícil que chegue antes de... Eu sinceramente non creo que o Pexón vai a ir a pleno antes das eleccións municipais. Eu tampouco creo, pero creo que máis porque non lle dá tempo que porque non queiran, Bueno, e falando de formacións políticas, non, en varios concellos da nosa contorna, e romperon no 2015 as mareas con diferentes nomes, preguntaros polas mareas e tamén pola irrupción de outras novas forzas agora no 2019, caso, por exemplo, de Vox, que en principio sí que se presenta en Pontevedra, tamén esa enquisa que comentábamos antes de Lago de Galicia, daríalle un concelleiro en Ribeira. Como vedes o panorama das mareas e tamén a posible irrupción de Vox na política local, na política das Rías Baixas? Eu penso que a dereita copia un pouco o malo que ten a esquerda, non? De fragmentarse, me refiro malo no sentido de estrategia política, de que sempre era a esquerda que tradicionalmente chegaba fragmentada, e iso resta moitísimos votos, sobre todo nun sistema como o noso, no que non só o reparto de escaños ou de concelleiros, sino a barrera do 5%, de que hasta que te o 5% dos votos non te o primeiro escaño, é carísimo conseguir o primeiro concelleiro, o primeiro diputado, non? Entonces, tradicionalmente a dereita sempre era moi intelixente nese aspecto, non, de chegar agora xunta, a esquerda non, e agora chegamos a unhas eleccións, nas que todo o mundo chega moi fragmentado. Claro, o que pasa é que a nivel municipal vai ser un pouco complicado, non, que Ciudadanos estaba intentando, sobre todo nos povos máis grandes. Vox creo que vai ir un pouco pillado de tempo, non? Me parece que non vai armar candidaturas, polo menos aquí no que nos Salnés, nos povos máis pequenos, prácticamente imposible, non? Pero
o feito de que xustamente, ademais, vaya antes as xerais das municipais, pois realmente, volvo a insistir, non é tampouco baladío, non é simplemente azar, o sea, foi pensado, creo, por algo, non? Por algunha estrategia electoral. Eu creo que esta fragmentación, ou chamalle, sí, fragmentación, pode ter un efecto contrario na esquerda que na dereita, porque ata este momento a dereita era un territorio hexemónico do PP. Entón, claro, o efecto pode ser totalmente contrario para as formacións nos concellos nos que o PP xa tiña representación, esa irrupción de Vox ou de Ciudadanos que están anunciando candidatura en varios municipios do Salnés, sen dúbida vai a restar votos do PP. Porque, bueno, é o seu nicho natural. Como vemos por aquí, a presenza das mareas, cree que terán continuidade, tamén esa posible irrupción de Vox, desta formación de extrema dereita, terá presenza, asentarase ben na política local? Non é fácil asentarse, bueno, un partido a nivel nacional, asentarse, digamos, pois en distintos concellos pequenos, non? Crear unha estrutura de partido é bastante complexo, primeiro teñense que asentar a nivel nacional, despois se teñen que asentar a nivel autonómico e despois teñen que crear as estruturas comarcais e as estruturas locais, non? Eu, desde ese punto de vista, creo que eses partidos, bueno, pois evidentemente queren ter a súa presencia porque, bueno, pois ten unha sensibilidade, entendemos, distintas, porque posiblemente todo nazca dun grupo político que é o Partido Popular, bueno, pues ao mellor aí nos entenderon políticamente con esa sensibilidade política que trato de decir, que, bueno, pues evidentemente, bueno, pues naceron novos partidos, esos novos partidos, a implantación, eso leva anos. É dicir, é moi difícil que de un ano para outro que salga algo, non? Eso é moi complicado. E, polo tanto, bueno, pues esa implantación, eses resultados, bueno, pues van saber máis a medio e largo plazo, pero a corto plazo, pues eu creo que a situación pues non é nada fácil, o teñen que traballar moito, me imagino que estarán traballando, evidentemente, supoño que estarán pensando máis a medio e largo plazo, pero evidentemente hai que empezar, e, bueno, pues estarán empezando, pero, bueno, teñen que pensar máis a medio e largo plazo. Bueno, alcalde, foi un placer telo como primeiro convidado deste Contrastes do 2019, agardo velo por aquí noutra ocasión, teremos oportunidade seguramente antes das eleccións municipais, así que moitísimas grazas por estar en esta noite aquí connosco no primeiro Contrastes do 2019. Moitas gracias a vos e moita sorte con novo Contrastes. Pois moitísimas grazas, alcalde. Pois nada, nos imos facer unha pausa para a publicidade, imos descansar un pouquiño e continuamos facendo esa radiografía política, tamén imos falar das eleccións xerais, que xa había por aquí algún que outro comentario, e tamén pois de varios aspectos da sociedade, non? Tema sanidade, tema pensións, bueno, en definitiva, moitos asuntos que afectan directamente a nosa vida e ao noso día a día. Pausa mínima para a publicidade e estamos de volta agora mesmo aquí no Contrastes. Bueno, pois seguimos en Contrastes en Canal Rías Baixas, xa despedimos o noso primeiro convidado, alcalde de Ribadumia, e continuamos na nosa mesa de análise con tres xornalistas da nosa contorna. Falábamos antes das eleccións municipais e agora vimos falar das eleccións xerais. Non sei se vos credes, xa o comentaba antes Beni, se o ciclo electoral estatal vai ter repercusión ou non, ou será unha proba do que podería pasar despois nas municipais? Eu creo que sí, no? O sea, creo que xa decía antes que non é casual que esas eleccións se adianten, que non se fagan no mesmo día ou que non sexan incluso posteriores, non? Dependerá moito, o voto sempre depende, sobre todo nunha cita tan cercana, do poder de mobilización, non? E pode ter varios efectos, non o teño moi claro. Imaginemos, por exemplo, que, como din algunhas enquisas, o PSOE lograse a forza máis votada, eso pode provocar, por exemplo, que moitos votantes da esquerda, que son tradicionalmente menos activos a hora de ir a votar, se relaxen, non? E acaben baixando os votos nos concellos, ainda que, bueno, despois nos concellos sí que pesa moito o nivel personal, non? Coñezo a tal alcalde, coñezo a tal candidato, voto por el, pero eu creo que máis que cambie o voto, si podo mellor influir eso na confianza que podan, pois, o mellor mobilizar a quen non consigo chegar a Moncloa, pode chegar a mobilizar o voto a esas forzas que non quedou primeira,
ou facer o contrario, non? De que esa forza que quedou primeira, pois moitos votantes poidan quedar na casa. Eu creo que, aparte de todo eso, das múltiples citas electorales que vamos a ter en mes e medio, creo que pode haber algo de hartazgo na cidadanía que ao final termine condicionando unha abstención crecente, non? Porque vai a ser moito tempo de campaña con moitísimas partidos aos que dar voz e realmente vamos a quedar todos, me parece, un pouco cansados de escoitar debates políticos no que nos queda hasta o verán, eu creo que sí. Eu aposto por ese hartazgo Sí, verdad? da xente, ese cansancio de estar permanentemente en campaña e de non parar. E eu creo que as eleccións municipais e xerais sempre, eu creo que son das máis distintas que hai, non? Porque as autonómicas poden ter algunha relación máis, pero son completamente diferentes. Sin embargo, nesta ocasión, o cuadrar tan enriba unhas doutras, eu estou de acordo con Benín que non só as xerais van influir nas municipales, sino que as municipales tamén van a condicionar o que pase despois das xerais, porque se non aspiramos a unha maioría absoluta e hai unha serie de pactos e unha serie de acordos que estarán pendientes do que pase nas... Sí, tamén se falaba que non habería pactos, non, nas xerais, que ninguén se ia mollar ata despois do 26 de maio polo que poida pasar, non? Xa, pero bueno, eu creo que a estas alturas e co escenario político que temos en estes momentos, a mí facer unha quiniela de ata que punto poden influir as municipais nas xerais ou viceversa, ou os pactos que se poden dar, é que temos un escenario tan amplo en este momento, que me parece unha cousa moi complicada. É o que decía Beni antes, a ver, eu creo que o efecto contagio, pois, vais a dar sí ou sí, porque veñen 2 meses moi intensos, son 2 citas que están moi pegadas, pero que sí creo que cal vai a ser a repercusión de unhas nas outras, pois dependerá de moitas cousas. Bueno, pois... Que non vai estar, o sea, ao mellor chegamos a situación de que vai a estar un goberno por un diputado, non? O sea, se son cousas tan asustadas que ao final non a maioría, ou se podo pactar con este perfal tamén, o sea, totalmente non se pode... Sí, é que temos un escenario tremendamente aberto, eu diría que máis aberto dos últimos anos. E nas últimas municipais houve gobernos que se gañaron por un puñado de votos, o sea que... Sí, o caso de Cambados, que creo que foi inédito, eso de levantar a mano no último momento, no que nadie sabía realmente hasta a hora da votación o que iba a pasar. Exactamente. Bueno, pois adianto electoral para o vindeiro 28 de abril, decisión que tomaba o presidente do goberno, Pedro Sánchez. Canas Rías Baixas tamén saiu á rúa a preguntarlle á xente a ver que lle parece este adianto dos comicios. Vai haber moita amontonación de votos, moitas papeletas, moita xente xa ahora cando vota non vota a todos, entón sería un problema grande para eles tamén. Eu estou bastante en desacordo con tanto despilfarro nas eleccións, porque se adiantan unhas eleccións con moitísima alegría, habendo moita xente que o está pasando mal en España. Entonces, estou bastante en contra de toda a clase política. Entonces, me parece moi mal que en pouco tempo haya tantas eleccións. Pois moi ben, xa debían de haber sido fai 6 meses. Sí, e así ya se quedan las cosas claras. Yo pienso que no, porque no, el problema que está que no aprueban los presupuestos, pero que no sería necesario adelantarlas. Me parece un gasto innecesario y una tontería. Pues que debían ter todas en mayo, que era un gasto solo, pero como en España despilfarrar é o propio dos políticos, que lle vamos facer? Vamos ter dúas, un abril e outra en maio. Así vamos entrenados. Pois así vamos entrenados, adestrados dunha cita electoral para outra. Tamén hai moito comentario, non, de que por fin, coa convocatoria destas eleccións xerais, por fin os españois poderemos dicir o que queremos de verdade, escoller un presidente que sexa escollido pola xente. Un pouco mostra tamén a falta de descoñecemento de como é o sistema político español, un sistema parlamentario no que é o Congreso dos Deputados o que elixe o presidente do goberno. Calou na sociedade, non, esa mensaxe de presidente golpista e demais, non? Eu creo que non hai que esquecer que Pedro Sánchez, gustenos ou non nos guste, e opinións á parte, votado ou non votado, é un presidente que está no seu cargo porque o sistema democrático e os seus instrumentos así o permitiron, o sea, non falar de presidente golpista, como ti decías, bueno, que sí que pode ser unha mensaxe que desde un sector máis reaccionario da política pois se tente facer callar na sociedade, pareceme totalmente fora de lugar. O que digo, guste ou non guste, bueno, o que non cabe dúbida é que bueno, que con este evento electoral
sen dúbida a cidadanía sí que terá ocasión de decir, de refrendar ou non esa creo que esa estamos presidencia. nun momento cada vez máis de que a mensaxe é moi estética, a mensaxe política, non que se adorna, pero que se chega a adornar e solo se pensa na forma dunha, acabas dicindo completas mentiras, non? Porque o que decías ti, que nos guste ou non nos guste, non? É un presidente lexítimo nun mecanismo constitucional refrendado polas leis, o sea, válido, non? Me refiro, con todas as garantías legais. Pero chegase un momento, ou creo que estamos nun momento no que con esta tensión política que se intenta facer ás veces non de oposición, que chegas a mandar mensaxes xa non extremas, sino simplemente mentiras, non? De falar de golpe de falas estos días, non? Golpe de Estado, presidente ilexítimo, non sei, son términos que son outra cousa, é dicir, que non é eso, o sea, é mentir directamente á cidadanía, é parte do descoñecemento, non? Que decías ti, pois non só o descoñecemento de como se elixe un presidente, sino que moita xente, eu estou convencido de que moita xente cree que realmente é un presidente ilexítimo, ou que realmente en Cataluña houve un golpe de Estado, cando realmente eu non vi ningún tanque na calle que fora a violentar. Non, claro, podes estar máis a favor ou en contra do independentismo ou non, ou dunha cousa ou doutra, pero eu creo que hai que chamar as cousas polo seu nome. Creo que é un exercicio de moitísima irresponsabilidade xogar con estas cousas que de verdade eu creo que caldean bastante a xente, non? El que tensa bastante, sobre todo, creo que xa hai bastante tensión de por sí nos debates de verdad como para ficcionalos hasta extremos de falar de cousas que non son. Bueno, imos a chegar a política estatal, a nosa contorna Rías Baixas, porque realmente o que nos interesa é saber como vive a xente, non? Este goberno, o goberno de Pedro Sánchez, deixa como legado pois a suba do salario mínimo, tamén a suba das pensións, que ten repercusión directa na nosa sociedade, pero con todo, falando xa do tema das pensións, por exemplo, os pensionistas onte mesmo se concentraban en Vilagarcía, porque din sentirse traizoados con Pedro Sánchez por este adianto electoral, porque, segundo dicían, esta cita por adiantado das eleccións trunca os seus plans de atopar, por exemplo, solucións para o tema dos emigrantes retornados, non? Que teñen esa problemática dende hai moito tempo. No caso destes pensionistas, dicían sentirse traizoados porque non contaban con este adianto. É que eu creo que o adianto electoral o que fai é deixar no aire moitas dos proxectos que se habían anunciado, que se habían vendido e que ahora quedan colgados. Creo que é o caso dos coches diésel, por exemplo, pasa o mismo e claro, pero aí eu creo que isto obedece máis a unha situación de estrategia política, de decir, bueno, hasta aquí chegou, creo que é o momento de convocar eleccións polo que nos convén e entón, claro, deixa no aire todo o que ten prometido. Habrá que esperar a unha segunda parte. Bueno, falando de pensións, querías dicir algo? Non, iba a decir que eu entendo que se faga así, non? Porque obviamente, cando hai unha cita electoral próxima, claro, pois priman os intereses partidistas, pero pareceme unha pena tremenda, en concreto no tema das pensións, que é un tema que polo que os pensionistas e a sociedade leva manifestándose todo o ano, máis de un ano, xa non lembro cando comenzaron as movilizacións, e é un tema moi sensible e de moita repercusión, e parecía que había por fin un acordo encauzado. De feito, creo que a xuntanza que estaba prevista para onte era como a última xa para chegar a acordo, estaba todo cerradísimo e de repente, puf, estoupa todo e deixámolo porque nos pesa máis outra cousa. Dicía Sole que levan moito tempo protestando aquí na nosa contorna, tanto en Pontevedra como en Ribeira como en Vilagarcía, onte mesmo pois poderíamos ver concentracións de xubilados, de pensionistas reclamando pensións dignas e tamén no caso dos emigrantes retornados pois tamén unha solución ao seu problema. Vou sacar agora a debate unha mensaxe que nos chegaba, un comentario dun espectador, así tamén aproveito para comentar que nesta nova tempada do Contrastes temos as liñas abertas coa nosa audiencia e que todos aqueles comentarios que vostedes nos fagan chegar pois terán aquí o seu oco e serán expostos cos nosos analistas. A través das redes sociais de Canal Rías Baixas, Manolo do Pazo preguntábanos que pasaba coas residencias de maiores e cos seus altos custos. Dicíanos que este é un asunto que parece que se lle esqueceu aos políticos, pero que realmente é un asunto que ten unha repercusión moi negativa en moitos dos nosos maiores tamén aquí na nosa zona, non? Sí, é certo que cada vez se están construindo máis centros de día, pero tamén é certo que os centros de día non dan unha solución para familias que ao mellor non teñen esa disponibilidade ou non teñen esa xente que necesitan para cuidar dos seus maiores. E é certo que o cuidado dos maiores é unha das preocupacións que máis temos
porque conciliar a vida laboral non é só falar de deixar os pequenos na guardería, é falar tamén da xente maior que cada vez máis as familias teñen o seu cargo. E entón, meter a unha persona nunha residencia, de verdad que só é apto para determinados bolsillos, eso é completamente certo. E temos que darnos conta de que cada vez a sociedade está máis avellentada, o sea, que estamos falando de unha problemática que cada vez ten maior importancia, porque incluso máis que as garderías, porque tristemente a tendencia demográfica agora é cara ao avellentamento, nacen menos nenos, hai máis maiores. Sobre todo aquí en Galicia, claro. Sí, sí. Sí, no, veremos como remata o conflicto, bueno, o culebrón longuísimo da residencia Valle Inclán de Vilanova, que vai a supor, eu creo que na comarca todavía máis problemas, non, para a xente que está buscando residencia. O que decías ti, o que vale unha residencia sabe a familia que a ten que pagar, porque non é barata, non é barata. Bueno, pois aproveitamos para recordar as vías de contacto co programa, co Contrastes. Temos un número de teléfono que poden enviar tanto mensaxes de texto como notas de audio, un número de teléfono que poden empregar a través do WhatsApp, é o 659 525555, é ben fácil, pero aínda non o aprendín, 659 525555, e tamén a través doutras canles, como facía o espectador que nos enviaba este comentario sobre as residencias de maiores, a través das redes sociais de Canal Rías Baixas, e tamén a través do noso correo electrónico contrastes@canalriasbaixas.com. Falando de sectores axitados, podemos falar de sanidade, temos moitas frontes abertas aquí en Galicia, tamén na nosa contorna, nas nosas comarcas, todo isto podería ter unha repercusión quizáis na calidade dos servizos que recibe o usuario. Vos credes que toda esta convulsión que se está vivindo no sector ten ao fin e ao cabo unha repercusión negativa sobre o servizo que reciben os doentes? Eu creo que non é só sobre o servicio que reciben os doentes, sino que o que fai isto é enfadar máis o doente, sabes? Porque o problema que se está atendo é que non hai médicos para sustituir as baixas, co cual unha cita que deberías ter en 48 horas tarda unha semana. Que faz cunha semana? Pois que non che van a solucionar nada unha semana despois. Entón, na maioría dos casos, acúdense ao PAC, e é certo que nos PACs a atención que se dá non é a mesma, non por nada, sino porque os PACs non están para eso. Están para atender as urxencias, non para atender os problemas que teñen os cidadáns cada día. E entón, nese sentido, eu creo que sí que pode empeorar, porque unha enfermedade crónica, un problema que necesite continuidade no tempo, co PAC non se soluciona. Sí, é que, o que ti dis, o PAC non está concebido para iso, pero é totalmente normal que cando unha persoa enferma, que se atopa mal, que non pode ir a traballar porque ten unha gripe, unha lumbalxa ou o que sexa, non pode ir ao seu médico e ata dentro dunha semana acaba recurrindo ao PAC, pero claro, ese PAC nin ten capacidade para facer seguimento, vai, ao final, a atención claro que vai empeorar, e está empeorando xa. Creo que era en Noia, nun centro de saúde, creo recordar, que había un cartel que o resumía moi ben, non? E o cartel decía, non estás no pasillo porque estamos en folga porque estás no pasillo, non? Entón tampouco hai que perder un pouco non hai que perder a perspectiva, porque é certo que agora estamos nun momento en que hai folga, hai dimisións en bloque de xerencias sanitarias, de responsables de sanidade, pero que todo isto é eu creo que é unha situación, consecuencia de anos nos que hubo certa non sei se... Desleixo, igual. Non sei, abandono non era a palabra, certamente desleixo, na sanidade, parecía que a sanidade era capaz non de ir amoldándose, de absorber toda esa demanda, pero chega un momento en que realmente queda pouco xa de onde quitar servicio. E o que decía Sole antes, unha población cada vez máis maior, con menos xente traballando, a que traballa cotiza menos, e ao final vai se xuntando todo, chegamos a un extremo no que realmente de repente atopámonos con que de repente non teño cita. De repente, bueno, de repente... Sí, pero o problema xa non é só eso. Eu falaba hai pouco cun médico de Meaño, que foi o que denunciou a situación, e o pobre señor, estaba desesperado por completo porque todos os días tiña que ver, non sei, 50 pacientes. Claro, el decía... Incluso días que chegaba, roldaba os 80. Que non daba para máis, o sea, que a súa capacidade que non estaba preparado para atender todo eso. Claro, cando un profesional que leva toda a vida nesto te di que algo está pasando, o sea, algo se está facendo moi mal. Sabes, porque para que chega esta situación de desespero, el comparaba a súa consulta con un inferno. Sabes? Sí, pero creo que iso é algo novo, non? Que o profesional se queixe, non? Porque hasta ahora queixábase moito o usuario, pero parece que chegamos a un momento que xa é inasumible. Hai algunhas voces que din que realmente é unha cuestión laboral ou sindical, eu non creo que sexa tanto iso como... Eu creo que realmente hai unha falta de médicos. Porque realmente vense contratos escandalosos, non? Tamén na sanidade, un contrato de horas, de 2 horas, xa non de semanas, sino de horas. Bueno, na voz publicamos hai pouco un señor, un médico que levaba toda a vida nesto e encadenara
pero centos Sí, de sí, contratos ao longo da súa vida. Sí, Sin embargo, sí. Maruxa, ti lembraste o doutor de Meaño que denunciaba esta situación cando se lle preguntaba por como é a actitude do paciente, el dicía que non protestaban, que se resignaban a agardar a seren atendidos e que non... Vouche contar un caso. En Cambados, por exemplo, hai falta un pediatra, vale? Esta temporada, unha pediatra das que estaba, está de baixa definitiva, entón a súa plaza por ahora non se cubriu. Claro, cando ti vas ao centro de saúde, o primeiro que che din é reclama, por favor, reclama para que esta tal. E ti dis, vale, eu reclamo, pero podome cambiar de pediatra? Porque a reclamación é unha cousa, pero non me vai solucionar o problema, entendes? Entón, se me podo cambiar de pediatra e me arreglas o problema, bueno, pois xa iremos tirando. Tamén penso que somos moi conformistas nese... Claro, se arreglo, ao final, se arreglo o meu, pois, claro, bueno... arreglo o meu, vou tirando e... Bueno, e na práctica estáse vendo que as reclamacións tampouco son un instrumento efectivo para nada, No, eu non? creo que presentei 3 nas últimas meses e teño 3 cartas políticamente correctas que contestan, pero que non me dan... O sea, sabes, falalles de A e eles... Estamos falando ao final dun problema de xestión e iso é o que non hai que perder de vista, que o problema non é co médico que chegas e ten 10 minutos escasos para verte, o problema é con quen non fornece médicos suficientes para que estos médicos que están nos centros de saúde teñan unha carga de traballo adecuada e poidan dar unha atención de calidade a que temos dereito todos os cidadáns, a fin de contas. Falando de sanidade, outro conflicto que temos aberto é tamén o dos traballadores das ambulancias en loita por un convenio digno, onde mesmo manifestábanse, aproveitando unha visita do Conselleiro de Sanidade á zona do Salnés, pois manifestábanse e reclamabanlle que atendese as súas peticións. O Conselleiro, pola contra, dicía que isto é un problema que afecta aos traballadores e á empresa concesionaria, pero que a Xunta nada ten que ver. Isto é o que dicía o Conselleiro. Hai un conflicto entre os traballadores e a empresa. Nos, o Sergas ten un contrato con un grupo de empresas de ambulancias e temos un contrato que firmamos fai uns anos que firmaron as dúas partes. Hai un problema, parece ser, tema a nivel laboral entre traballadores e a empresa. Nos non podemos, digamos, entrar en este diálogo porque non somos parte interesada, pero si instamos para que as relacións laborais da Xunta poda facer de intermediario entre empresa e traballadores. Bueno, pois como vedes este conflicto das ambulancias, non se albiscan solucións, aínda que, bueno, boas palabras, pero de momento feitos parece que poucos. Eu creo que o Conselleiro non ten moita razón, porque eu creo que o problema é o sistema, non? Que se utiliza de contratos para contratar, valga as redundancias, ambulancias. O sea, o problema é que as empresas cada vez máis axustan os prezos que ofertan a administración e iso repercute nos traballadores, porque o empresario non vai a deixar de ganar. E entón, aí nace o orixen do problema, desde o meu punto de vista. A mí pareceme lamentable que o Conselleiro de Sanidade da Xunta de Galicia poida decir que a Xunta non é parte implicada nin ten nada que facer en este conflicto, porque non estamos falando de un contrato de unha empresa calquera, estamos falando da sanidade pública. O sea, que pasa no momento no que hai un accidente, é necesaria unha atención sanitaria urxente in situ, non hai ambulancia. O sea, eso non é un problema da Xunta de Galicia, pareceme demencial. Sí, a ver, é certo que sí que hai unha empresa de por medio, non? Pero tamén é certo que o que decides é que, ao fin e ao cabo, a titularidade do servicio da administración é a que decide explotar de forma indirecta ese servicio, e supoño que ten que velar, non? Porque o servicio se de cumplimento. Pero claro, que este é o que se fala sempre, estáse privatizando a sanidade, sí ou non? O debate está aí, non? É dicir, falase sempre de que a sanidade non se privatiza, pero todo o que está de momento, ou polo agora, pero todo o que está alrededor, sí, non? Entón, no momento en que ti tes un servicio que depende dunha empresa, é certo que non tes directamente a relación laboral, a potestad laboral sobre eses traballadores, pero bueno, a responsabilidade última non deixa de ser da Xunta, non? Neste caso, ou da administración que corresponda en cada caso. Claro, creo que falla o sistema, porque o contrato igual non é o mellor sistema para ter unhas ambulancias, un contrato que prime a aportación económica. Sí, pero que tamén estamos nun momento en que, ou polo menos insisten, non, de que recursos que non hai, ou que os que hai, non sei se hai, ou se realmente están ben repartidos, ou todo ben repartidos que deberán estar, pero ao final botas contas e o que dis ti, non? Unha empresa, se ti dedicas a unha empresa a explotar un servicio a través da privatización, a empresa non só ten que cubrir o coste do servicio, ten que asumir beneficios. Entonces, atopaste con que o mellor unha xestión pública tivera dado máis cartos nese servicio se explotase directamente. Bueno, hai quen di que non, hai quen di que sí. O debate que está aí, en todo caso, creo que a Xunta sí que ten algo que dicir, non, isto.
Bueno, pois coa folga das ambulancias, dos traballadores das ambulancias, se vos parece imos ir poñendo xa o punto final este primeiro contrastes deste 2019, debutaba o presentador e debutaban tamén os tres tertulianos, agardo que pasasedes unha boa noite, que estivesedes a gusto no programa. Antes de despedilos vou lembrar as vías de contacto para que vostedes poidan participar neste contrastes de 2019, xa o dicía antes, a liña telefónica a través do WhatsApp no 659-525-555 e tamén a través das redes sociais de Canal Rías Baixas e tamén a través da noso correo electrónico contrastes@canalriasbaixas.com. Sole, Maruxa, Beni, moitísimas grazas por achegarvos a este primeiro contrastes desta tempada e seguro que nos vemos noutra. Gracias a ti, un placer. E a vostedes, señores, graciñas unha vez máis pola súa atención. Vémonos no vindeiro contrastes a semana que ven, como sempre, pois apegados á actualidade da nosa contorna. Foi un auténtico prazer. Ata outra.